Bos días a todos e a todas. Hoxe imos falar sobre a maior dúbida que ten a xente en Galicia, Vigo ou Coruña. Para iso, por un lado, temos a Abel Caballero, o alcalde de Vigo, e a Iago Aspas, un xogador do Celta. Do lado de Coruña, a Inés Rei, alcaldesa, e a Amancio Ortega, o creador de Inditex. Comezamos. Inés, por que crees que Coruña é mellor? Porque é preciosa, ten praias e boa calidade de vida. Abel, que opinas? Que Vigo é a mellor cidade do mundo. Ten praias, Nadal, traballo e moitas cousas. Iago, no fútbol, quen é mellor? Por suposto no equipo que xogo Baleidos, ten afición e queren sempre ao Celta. Que crees ti, Amancio? Sempre tirarei para a miña casa. Depor, sin dúbida. Abel, de gastronomía, cal che gusta máis? Aquí darei o punto a Coruña. Os seus doces son os mellores. Inés, ti a quen lle das os puntos? Pois eu doulle os puntos a Vigo, o seu marisco encántame. E por último, cal é a mellor cidade para vivir, Iago? En Vigo tes todo praia e montaña. Amancio, que pensas? Coruña é mellor, é máis tranquilo. E o seu paseo marítimo sempre triunfa. Hemos rematado a entrevista, así que chega un momento trivial. Podedes dicirme 3 praias da túa cidade? O Bao, a Sirenita e Samil. Punto para Vigo. Segunda pregunta. Menciona 2 monumentos da túa cidade. A Torre de Hércules E a Praza de María Pita. Moi ben, o punto é para Coruña. E por último, para desempatar, poderías dicirme cantos kilómetros cadrados ten a túa cidade? A nosa cidade ten 109,1 km². Moi ben, Vigués gaña o trivial. Estas foron as maravillosas palabras dos nosos alcaldes e figuras de cada cidade. Espero que fora unha boa tarde para vos e moitísimas gracias por estar aquí. Ata loguiño!